Satisfacción en las tres partes. Ignacio Gómez era el primero en sentarse con el nuevo presidente de la Diputación, en una primera toma de contacto que los socialistas le han agradecido, además de trasladarle algunas cuestiones. O que si lle dixemos dúas tarefas inminentes para nós, que nunha está de acordo, que é a estación de Meixa. Para nós é fundamental que haxa un posicionamento claro por parte desta Diputación para esta problemática da nosa provincia que é fundamental para esa comarca e para toda a provincia, como digo. E despois no tema da incineradora tamén lle pedimos que haxa un posicionamento claro, anunciándolle tamén que nós vamos neste pleno, con toda a seguridade, vamos a traer outra vez unha moción para que se posicione a Diputación. Esos dos mismos temas son los que también preocupan al BNG, junto con la racionalización de funciones de la institución provincial. Ven con buenos ojos los cambios que quiere introducir Manuel Baltar. El quere introducir cambios no que é a dinámica incluso de funcionamento, fala de modificar de modificar un regulamento a nivel da Deputación que xa ten moitos anos de ambigüedade e incluso de dotar, comenta que probablemente vai a crear unha especie de xunta de portavoces, que sería un pouco para ter máis en conta a opinión da oposición, cousa que tamén creo que é positivo nese aspecto. Para el presidente, los dos encuentros han sido satisfactorios y tenían un claro objetivo. A colaboración ten que ser máxima, que eu non son solo un deputado do Grupo de Goberno da Diputación, sino que son un deputado da Corporación Provincial, como son eles. Teño a condición de presidente e por esa razón levo a iniciativa de contar con as súas opinións, que me presentan as súas alternativas de goberno á Deputación, a súa política, que non sexa só crítica, sino que tamén temos que estar e movernos no terreno das ideas, e nese terreno nos vamos a encontrar seguro, sobre todo se pensamos que o máis importante é Ourense.